Vamos, pásalo ben no parque acuático. Ei rapaces, gravemos un vídeo xuntos, veña. Non se permiten teléfonos. Podedes perder os teléfonos. Podedes xogar cos vosos teléfonos máis tarde. Está ben. Excellent! Hello! Mira esta altura. Para. Non podes correr no parque acuático, podes escorregar e caer, é moi perigoso. Que debemos facer entón? Debedes camiñar a modo e con coidado. Agora está ben. Olas, olas. Isto é tão divertido. Muy divertido. Muy guay. É o melhor parque aquático Atlantis de sempre. Que relaxante é isto. Encántame este lugar. Oh, fai tanto calor. Ten coidado. Non esquezas o protector solar e os sombreiros. Tes que protexer a túa pel do sol. Tá bem, tentarei-no. Uau, está muito melhor agora, graças. Hello. Oh, que tal unha festa na piscina? Let's go! Nada de música alta molesta aos outros visitantes. Sinto. Imos, rapaces. Teño fame. Queres unha hamburguesa? Sí, graças. Non se permite comida. Rematade a vosa comida e logo regresade. Vale, vale. Quero vainilla. Quero chocolate. Eu quero chocolate, chocolate.
Está chovendo. Atención, atención, hay alerta de treguada. Ei, non corras. Hola. Somos do canal Vania Mania Kids. Estades preparados? Sí. 3, 2, 1, salta. Rapaces, estamos en Atlantis, o fogar das mellores atraccións do mundo. Hoxe, todo o día, está aberto só para nós? Podemos usar calquera atracción, facer o que queirades. Porque no lo permiten. Hai máis de 100 atraccións en total. Entón, teño un reto para vos. Quen montará a maior cantidade de atraccións? Eu. Eu, por suposto. Non tes nin que participar, porque eu montarei 100 tobogáns. Non, eu. Todas elas. 100 en total. Sí, Vaites estades tolos. Imos. imos. Quen é o mellor? Este parque acuático resultou ser máis grande do que imaginaba. Tiven que correr moito para ter tempo de visitar máis tobogáns. Estaba moi asustado desde o principio. Ben, teño máis puntos. Ya. Oímos, estou asustado. Alguén que me axude. Este é o mellor día da miña vida. Quen ideou este reto? Prefiro quedar aquí de pé. Creo que esta atracción non é tan aterradora. Imos comprobar. Acá limos. Imos á Hidra. Hidra. Hidra, está ben, imos. Subscritores, quen vos preocupa máis, Iván, Maria, eu ou mamá? Votade nos comentarios. Estou aquí. Está ben, estades listos. Sí. Quen vai primeiro? Eu. Estamos esperando as luces verdes. Imos. Conseguímolo, un tobogán máis. Estamos aquí para mirar primeiro. O parque acuático estaba completamente baleiro e só aberto para nós durante 24 horas. Oh, non vou ali, non, é o máis aterrador. Oh, estou tan asustado. Oh, non. Adeus, papá. Estou moi asustado. Porque me tocou o tobogán máis aterrador. Oh, Deus, por qué? Agora vai o seguinte. Non o fagas. Está ben. Foi tan aterrador. A onde imos agora? Surf. Que tipo de surf? Así. Imos. Imos. Estou facendo isto por primeira vez. Surfear é montar unha onda en táboas especiais e anchas. Necesitas coller a onda. Subín a unha táboa por primeira vez e creo que non son malo nisto. Sabías que o récord oficial de surf é 3 horas e 55 minutos nunha onda? E a onda máis grande foi rexistrada en Alaska. Tiña 524 metros de altura. Estou preparado. Imos. Por certo, un dato interesante máis de min. Na Universidade de Plymouth en Inglaterra podes obter un grao en surf. É posible só en 3 universidades máis no mundo. Creo que despois de hoxe podo obter este grao facilmente. Son un gran surfista de California. Agora tócame a min. Non me gustou. A táboa segue esvarando e non se pode ver nada debido á auga que salpica. Non, o surf definitivamente non é o meu. Rapaces, montades en min. E unha vez, as ondas incluso me levaron fora do tobogán. Aguantei menos dun minuto.
Paréceme que Iván foi o mellor, así que obtén os puntos máis altos. Subscritores, que pensades? Quen é o mellor surfista entre nós? Iván, María, papá ou eu? O que reciba máis votos obterá puntos adicionais. Moi ben feito. Agora quero saltar dende as plataformas. Eu tamén. Imos. Desmedo. Non. Está ben. Aquí imos. Nenas á esquerda, nenos á dereita. Vale. 3, 2, 1, xa. Este salto darame 10 puntos. ¡3, 2, 1! No territorio do parque acuático, na lagoa de Abasabat, hai máis de 65.000 habitantes mariños. É simplemente increíble, tan preto. Que cola tan longa. Está sorrindo? Mira, está sorrindo. E a nosa viaxe continúa. E o seguinte paso é o paseo con tiburóns. Asustado? Oh, sí, eu tamén. Xa son maior para isto. Estou cansado. Pero é completamente seguro. Todos estarán detrás do vidro, pero moi preto. En momentos así, parece que estou nun conto de fadas real. Tiburóns, raias, peixes de cores, todos ao alcance da man. Nunca vi isto antes. Foi genial. Moitos tiburóns ali. Onde está papá? Estou aquí. Imos. Imos? Esta vez María decidiu baixar connosco, e iso significa que todos gañamos un punto. Non, espera, quero gañar, dame máis puntos. Uau! Amigos, este é o tobogán máis alto de todo Oriente Medio. Ten case 40 metros de altura. Quen vai? Ti. Eu, sou eu. Sí. E ti. Imos, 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 imos. Cuidado, cuidado. Imos, mamá. Vémonos ali. Ben, por suposto. Quen máis podería coller o tobogán máis terrorífico? Por suposto, papá. Papá estaba aquí. De acordo, imos. Comprobación de peso. Luz verde, estamos pasando. Imos. Non, espera, creo que cambiei de idea para... Eses tamén contan. Sí, Imos. Mais un. Iván, non é un tobogán. Pero isto conta como unha atracción. Yai. Imos subir. máis un. Isto é un cubo de auga. Pero cando? Mais un. Mais un. Imos a este tobogán. Non, eu non vou ir. Isto é só para nenos. Vale, para min, un. Mais un. Mais un. Vas a estes tobogáns. Sí, Conta como punto. sí. Está ben. Imos. Podo ir ali? Oh, non restriccións de altura. Teño unha idea. Escoítame. Ben, seguro que podemos subir este outeiro. Mira que pequenos somos. Podo ir agora. Ben, temos moitos outros tobogáns xeniais.
Mira, rapaces, hai case 23 atraccións, pero a maioría son só para nenos. Pero podemos intentar. Imos. Definitivamente vou gañar este reto. Mais un. Non, son eu. Non, son eu. Son máis bello e máis rápido. Teño máis destreza. Ben, xa veremos. Vou facer máis tobogáns. Mam e papá definitivamente están atrás. Diversión en familia. ¡Wow! Todos gañaron puntos. Creo que necesito engadir puntos por carisma. Por suposto, papá leva os tobogáns máis aterradores. Deu tanto medo. Oh, atopei un máis. Imos. Este. Ai, rapaces. Quen ven? Ti e ti. Cal escolledes? Morado, morado, morado. Vermello. Ti vas de vermello. Imos aló. Wow. Agora estamos preparados. Non, é só para os pequenos. Si, vou ao paseo dos nenos. Mais un. Déixame axudarche. Ops, non biches nada. Dadelle a like e subscribidevos ao noso canal. Refugio. Mais un. Rapaces contra rapazas. Gañamos. Mais un. Non, gañamos. Mais un. Uau, que bo mergullo. Para este tobogán, necesitamos nenos pequenos. A próxima vez levaremos a Aleix e Dasha conosco. Isto tamén conta como bo. Que pensades, subscritores? Mais un. Mais un. Ves este. Por riba, non podes pasar. Cando está aquí, abaixo podes pasar. Teño medo. Non se che permite pasar. Imos. 1, 2, 3, imos. Demasiados paseos que non podo pasar. Vou perder este reto, vale. YouTube, suscríbete. Facemos un reto. Quen irá primeiro? Teu. Vale, ti vas. Os nenos primeiro. 1, 2, 3, xa. Hai un final de 3 metros de altura. Non sei como dicilo, pero ás veces é tan importante permitirche ser un neno, estar no momento, desafiarte, estar preto da túa familia. Alégrate, sorrí, ríe e ama. A nosa vida constrúese de tales momentos. Enchedio só de emocións brillantes. Estou incluso preparado para regalar os meus puntos por este tobogán a María, pola súa fermosa sorriso. Iván por coraxe, e Man pola súa beleza. E recibín un punto dos subscritores, xa que son o mellor comentarista.
Que opinades deste río, rapaces? Sí, Está ben. estou de acordo. Estamos preparados, imos aló. Imos. Canto crees que dura este paseo? 5, 10 ou quizáis 20? 0. Porque 0 é longo e divertido. E húmido. Entón é 3. E 3. Vaya, que divertido. Oh, Iván, as nenas están case dormindo. Van perder todo o divertido. Eu non vou saltar nada. Mira. Creo que podemos engadir un punto máis por estas fervenzas. Pero quen gañou? Imos comprobar os resultados. E o gañador é Iván. E o premio principal é... Que pensas? Hamburguesa, Non. batido, Non. Un hot dog de 1 metro de longo. Gústache este premio? sí. Tes que comelo todo, absolutamente todo. É como un castigo, non un premio. Vou compartilo contigo. Grasas. Rico. Non esquezas dar a gústame neste vídeo e subscribirte a Vania Mania Kids. Adeus. Para. Hey. Non podes ir á piscina con esa roupa. Vale. Onde podemos cambiar de roupa? Podedes cambiar de roupa aquí. Yay! Yay! Esperádeme. Algo está mal. No way. Ah, agora parece estar bem. Que pasa esta vez? Non podedes estar aquí sen os vosos pais. Vale. A avó está conosco. Entón, podemos ir á piscina agora. Nice job. Yay! Wow. Yay! Oh no. Para. Oh, Non podes saltar na piscina. vale. Ah, non podes saltar aquí. Que aburrido. Teño unha idea.
Rapaces, imos facer un selfie xuntos. Oh, yes! Non podes usar o teléfono na piscina. Uau, isto é tanguá. Quero provar isto. Eu. Por favor, ven aquí. Se enxollas dentro da bola para camiñar. Já está. Yes! Oh, yes! Para. Que outra vez? Non podes deslizarte boca abaixo. Non é seguro. Vale. Vale. Para. Sentímolo polo noso comportamento. Sinto, nunca volveremos facer isto. Está ben, rapaces. Lembrade sempre as regras de seguridade. E nunca as rompedes. Sexa amable. Seja amable. Uhul! Ivan vai por ela. Quer jogar? Nenos, poñede os sombreiros. Não queremos. E se probamos estes sombreiros graciosos? Gustamos os sombreiros. Mano! Um coelho. Un pato. Elefante. Imos gastar unha broma ao nosso pai. Whoa! Yeah! Yay! Imas escondernos. Uh-oh. Nenos, onde estades? Non hai ninguén aquí.
Onde estão os meus nenos? Onde estão? Nenos, mirade isto. Que é isto? É uma casa de bombel. Tem que bombear. Não podo. Deixa-me tentar, Maria. Está bem. Não podo. Nenas, deixa-me tentar. Vaya, rapaces, mirade o que teño. Tenho mais coisas divertidas, mirade. Para. E quem tem fame, mira o que tenho. Sì, temos fame. Temos fame. Não é pizza real. É uma pizza falsa, pilados. Imos enterrar ao papá na área. Claro. Imos. Non, nenos. Queres zero de area? Sim. Tishan, o teu cheado está listo. Graças, Maria. De nada, Ada. Uau! Idea. Este é um conjunto para um construtor. Claro. Que é isto? Quero cavar. Mira isto. Isto. Atopei algo, rapazes. Ajudadme. É algo grande. Que é este sangue? Quem disse isso? Necessita ajuda. Imos. Imos tirá-lo fora. Ajuda-me. Teno unha idea melon. Decede. Isto leva demasiado tempo. Necessito algo especial e tenho algo.
Estades listos, rapaces. 3, 2, 1, empurrade. Alex, que faz ali? Ajá. Así está Mele. Empurremos de novo. Idea. Não se move. Uau! Mira, Alex. A seguridade primeiro. Está bem. Uau! Muito bem. Alex, U direita, esquerda. Salta U. Feito. Yupi. Yupi. Uou! O trabalho em equipo faz que o sonho funcione.